Bueno, podemos ir comezando. Vou presentar esta mesa de experiencias de centros que se titula Novas linguaxes na biblioteca, na que o protagonismo teñen precisamente os centros. Nos tratamos de que estas xornadas sexan precisamente unha oportunidade de encontro para a comunidade educativa. Imos escoitar a Marta Pérez Laje, do CEIP de Celeiro en Viveiro, a Carlos Lens San Martín, do IES Rafael Dieste da Coruña, e Xoaquín Carlos Freijeiro Álvarez, do CEIP Condesa de Fenosa, do Barco de Valdeorras. Modificando un pouquiño a orde que aparece no programa, imos empezar por Marta Pérez Laje, que é mestra de Educación Musical no CEIP de Celeiro, coordinadora de biblioteca, actualmente membro do equipo de biblioteca e, ademais, é coordinadora do programa Radio na Biblio, que é do que nos vai falar da súa experiencia no centro desde que se incorporaron a este programa da asesoría de bibliotecas. Entón, cando queiras. Vale, pois moitísimas gracias. Darlle gracias a todos os compañeiros que me permitiron dar comezo a esta sesión. Por cuestión de que me poño nerviosísima, isto impón moitísimo, voume xubilar e os nervios todavía siguen aquí, é difícil, pero bueno, vamos a intentar falar do que facemos no noso colexio. O CEIP de Celeiro, non temos para pasar... Así. Pasamos. Bueno, pois a nosa presentación é Celeiro nas ondas. Entonces, primeiro quería falar do que é a nosa biblioteca. Unha breve historia, non a vou ler, vou a decir simplemente pois que levamos no Plan B dende o ano 2009, do curso 2009-2010, e dende esa, pois a biblioteca estuvo en continua transformación. Transformación que incluso cambiamos a ubicación, temos agora moito máis acolledora, con máis metros cadrados, o expurgo exhaustivo que houbo que realizar porque pasou a ser un CEIP de infantil e primaria, fai xa anos, e entonces a biblioteca, en un principio, pois a bibliografía que había, todos os fondos, pois nos axeitaban as características do centro. Pasamos foto. Esta é a antiga biblioteca, unha visual, os nenos, que é o máis importante da biblioteca, todos os nenos e nenas que pasan por ela, todas as actividades que gozan e que disfrutan. E agora vamos pasar a outra diapositiva onde vemos a nova biblioteca, que hoxe repasando a presentación dixen, carai, como se me ocorreu poñer unha biblioteca baleira, sin nenos. Pois é un pouco aí tuve un fallo. O máis bonito é cando se ven chea de nenos. E que agora, despois da pandemia, que xa podemos facer moitísimas actividades conxuntamente, pois isto está a supoñer un gran incentivo máis para estar aquí na biblioteca. Eu fui coordinadora dende o ano 2008, no curso 2008-2009, e deixei a coordinación o ano pasado, pero sigo no equipo e levo a coordinación da radio pois desde que a solicitamos. Bueno, decimos que a través da participación de todo o claustro nas diferentes actividades e proxectos que convoca a Biblio e o equipo dinamizador da lingua galega, isto é moi importante, somos dous equipos e que traballamos conxuntamente. Eu penso que ocorre así en moitos colexios, porque as actividades ao final van a ser similares, tanto monta tanto, entonces traballamos conxuntamente e, ademais, hoxe en día temos un equipo espléndido e moi traballador e moi compenetrado e así estamos. Abaixo, hai uns enlaces, pero que non vamos a entrar neles, porque teñamos un blog que era a nosa bitácora, onde se expoñían todas as actividades que se levaban a cabo no centro. Este ano
xa formamos, o noso blog está integrado dentro da web do centro, entonces é o novo blog. Pasamos, por favor. Vamos a falar do que nos convoca hoxe aquí, que é a Radio na Biblio. Cando saiu a primeira convocatoria no curso 17-18, pareceunos xa un proxecto moi interesante, pero estábamos inmersos noutras cousas, entonces decidimos esperar a ver como funcionaba, e así no curso 18-19 foi cando xa solicitamos, asistimos aos encontros, ás xornadas, asistíamos a todas as ponencias onde había Radio na Biblio, animámonos e así no mes de outubro solicitámolo e a resolución saleu no mes de decembro. Bueno, pasamos a diapositiva. Entonces, unha vez que nos concederon, que nos foi concedida este proxecto, ou este programa, pois tivemos que seguir unha serie de pasos, entre eles a localización do estudo. Sempre estivo na biblioteca, tanto na antiga como na nova, pero claro, os ruídos externos dos corredores, das aulas contiguas, incluso os baños, as cisternas dos baños molestaban, entonces buscámoslle outra ubicación. Na primeira imaxe vemos como estaba situada na biblioteca antiga, na imaxe de abaixo, na biblioteca nova. Pasamos, por favor. Sigo coa localización, entonces, en plena pandemia, fixemos o cambio do estudo, porque conseguimos reestruturar un pouquiño o centro e quedounos unha aula que aproveitamos, que ven a ser como un pouco multiusos. Unha aula onde temos tamén, se vedes aí unhas vitrinas, pois temos material de laboratorio, material audiovisual, antigo, por suposto, non nos quixemos desfacer destes materiais e entonces esta aula, que é bastante amplia, pois sirve un pouco tamén de escaparate da nosa historia e da historia do centro. Aí vemos unhas imaxes que son concretamente da formación que tivemos a semana pasada, formación de Radio na Biblio. Ese é o novo estudo e está moitísimo máis insonorizado. Podíamos ver un vídeo con... Non lle vamos a dar, deixámolo para despois. Esta presentación estámola a facer en colaboración con Iván, do equipo técnico. Moitísimas gracias porque me soupo entenderme e estáme axudando moitísimo. Pasamos a diapositiva ou damos centro. Vale. Outro dos pasos que seguimos unha vez que nos concederon o proxecto, o programa, pois foi a formación. E para iso contamos con toda a información que nos proporcionou a asesoría sobre as diferentes persoas ou entidades que nos poderían ofrecer este servizo. Leímolas, estudámolas, contactamos con eles e a verdade é que estamos con Ponte nas Ondas e levamos xa 4 e 5 anos con este que nos veñen a facer a formación. Estuvo tamén Luís Pardo e, sempre traemos así a alguén, persoeiros que relacionados co mundo da radio para dar algún tipo de formación. Pasamos. Vemos aquí a primeira formación do primeiro obradoiro que tivemos. Pois o primeiro paso sempre é da proxección da voz, da dicción, da locución, de como se fai unha escaleta, como se redacta, todos estes pasos. Na outra vémolos traballar na antiga sala de informática, que hoxe é a biblioteca, onde está hoxe a biblioteca. E aí aprenderon o manexo do Audacity. E abaixo é a formación tamén para o profesorado que recibimos no primeiro ano porque, claro, era unha cousa novedosa e tiñamos que saber como funcionaba e como se facía todo isto. Pasamos, por favor.
Vale, a compra de materiais, a dotación que ofrecía o programa era moi cuantioso e deunos para mercar unha boa mesa. Desde logo, así todos os que pasan por ali que entenden dicen que son uns medios moi bons. Unha boa mesa, un equipo de son bueno, uns bons micrófonos, eso é moi importante. Mercámolo no comercio de Viveiro, no comercio local. Claro, iso é o problema a veces de comprar en pequenos comercios, pois que tardan en servir. E desde que o encargamos, desde que soubemos a resolución hasta o mes de abril, non chegou o material. Pero isto non nos supuxo para nós ningún impedimento para empezar a facer radio. Aproveitamos materiais que xa tiñamos no colexio, un equipo de son, e empezamos a elaborar programas e, bueno, hai un enlace, dice así o fixemos o programa 0, pero vamos pasar del. Seguimos pa diante. Vou beber un pouquiño. Non sei canto tempo me queda. Pois mira, tes aquí 58, pero como hasta onde teño? ata os 50 máis ou menos. Vale, pois teño que apurar un pouquiño. Bueno, a nosa biblioteca chamase Bibliosoños. Entonces, cando tuvemos a radio, pois tamén lle quixeron poñer un nome. E fixemos un concurso de ideas e saleu Rufo Soños. Rufo é a nosa mascota. Pasamos. Aí vemos a fotografía do equipo que dispoñemos. Para aprender a manexalo, volvimos a ter outra formación con Ponte nas Ondas. Pasamos, por favor. Bueno, e entonces aí ahora vamos ao meollo da cuestión, non? Como realizamos o noso traballo? Como traballamos a radio co noso alumnado? Pois, como digo aí, que cada curso, pois o equipo da radio e biblio, xunto coas titorías, dicir, coas tutoras dos cursos de primaria, pois deciden que alumnado vai a ser encargado da radio e que tipo de programas imos realizar. Os tipos de programas, polo xeral, sempre están relacionados co noso proxecto documental, relacionado coas celebracións, con concursos que convoca tanto a asesoría de bibliotecas como outras entidades. Bueno, despois algún especial que teñen o gusto os nenos de realizar. Este curso, os encargados da realización van ser o alumnado de quinto e sexto e, como xa dixen antes, xa recibiron a súa primeira formación. Bueno, como facemos cada ano? Pois facemos programación trimestral, vamos vendo por como vamos evolucionando. Entonces, por trimestres, concretamente, reunímonos xa esta semana que acaba de rematar, xa decidimos máis ou menos as temáticas coas a súa correspondente temporalización, non? Pois se realizamos un programa de cada 15-20 días, ou que se nos leva algo máis, pois telo previsto. Agrupamos sempre o alumnado en equipos. As nosas aulas, por suerte, hasta agora son bastante numerosas. Entonces, agrupamos o alumnado en equipos e cada equipo reparte as tarefas. Pois unhas veces tocaralles facer de locutores, outras veces de técnicos de son. E o que si facemos sempre é que todo o grupo ten que traballar no que é o guión, escaleta, é dicir, teñen que buscar a información, redactar e realizar a escaleta, e a música, que é moi importante, sempre nos dicen, a música é moi importante na radio. Pois a música, como son mestre de música, pois o que intento sempre é poñer algo que tocaran ou cantaran os nenos e nenas do colexio. Non teñen que ser por que ser deste ano, sino de anos anteriores. Así recordamos tamén cousas do pasado. Entón, a música sempre son eles os protagonistas tamén. Como traballan eles? Como fan a procura de información? Pois, eso teñen que buscar, eles poden individualmente realizar a búsqueda na casa, pero no colexio é onde completan a escaleta, para iso van a dispoñer de horario lectivo.
É dicir, estamos traballando as linguas, vamos a traballar as ciencias sociais, traballamos as naturais, traballamos as matemáticas, é dicir, que teñen que traballala dentro do horario lectivo. Entonces, organizámonos de xeito que tampouco esteñan aí toda a semana facendo o programa de radio, pero sí, polo menos, dedicarlle dentro das sesións diarias, pois, dedicarlles un tempo. Por suposto, eu quedo con eles tamén na biblioteca e axúdolles a completar, un pouco a correxir ese guión que despois van a expoñer. E unha vez rematado este proceso, pois, ao principio costalles, entonces ensaiamos unhas cuantas veces, pero despois, pois, o que fais a grabación, e quero dicir que desde que se empeza co proxecto hasta que cando remata o programa, os nenos cambiaron totalmente. Teñen unha soltura, pero moi importante. Pasamos. Bueno, e despois está a divulgación. Claro, cando facemos algo, iso ten que ser escoitado, visto polas familias, polos compañeiros. E entonces, como facemos esta divulgación? Bueno, pois, por suposto, nos blogs, non? Van baixo a etiqueta Radio na Biblio, nos gadgets, pois ali temos Radio na Biblio específico e ali atópase todo relacionado coa Biblio. Logo, canal YouTube da radio. Nos gravamos os programas de radio, gravámolos en vídeo. Entonces, a edición facémola a través do vídeo. E despois, ese programa, si vale para ser emitido e subido a YouTube, pois subímolo. E tamén extraemos o sonido e ese audio subímolo ao SoundCloud, á plataforma SoundCloud. E todo isto vai a ir agora a unha páxina site. Se me clicas aí, nestas páxinas site, pois, recopilamos todo o relacionado coa radio. E así, por cursos. Por exemplo, aquí atopamos, clicamos en cada un dese enlace e aí atopamos todos os programas que realizamos ese curso. Como vedes, os títulos, pois, o que dicía, Día Mundial da Radio, Rosalía de Castro, Entroido, Día da Muller. Vedes que son cousas que facemos continuamente, pois traballamos no colexio. Pasamos, por exemplo, noutro curso, no curso 19-20, o ano da pandemia, hai menos programas, lóxico, pero o último, especial Letras Galegas, fixémolo exactamente igual. Fixémolo eu dende o estudio, clica aí, onde pon especial Letras Galegas. Aínda que sexa sin son. Bueno. Adianta un pouquiño. Esa é a nosa sintonía. Temos sempre localizada a sintonía. Pois aí estaba eu sola, no novo estudio, e todavía estaba sin acondicionar e sin nada. Subimos simplemente o que era a mesa, cos micrófonos, e eu introduxen o programa, e os nenos desde as súas casas pois falaron do homenaxeado nas letras galegas e falaron un pouco de como se atopaban eles mesmos. Bueno, vas á páxina principal outra vez, por favor. E vamos, por exemplo, ao curso, que me queda un minuto. Sí, máis ou menos. No curso 20-21, e vamos a ver así un pouquiño de un programa, por exemplo, o último, do medio ambiente. Vale. Como vedes, aí recollemos sempre quen fixo o programa, de que trataba o programa, por que se facía ese programa, e vai o vídeo e ao lado tamén vai o audio. Os vídeos, a ver, son moito máis utilizados polas familias, porque claro, vense os nenos. Podes adiantar un pouquiño? Esa é a nosa sintonía, é de creación propia. Non se escoita moito. Pero bueno. O Día Mundial dos Océanos celebrase o día 8 de xullo. Ata fai relativamente poucos anos
concibíase aos océanos Que ten a como unha radio? fonte Quería inesgotable facer de aquí, recursos para os aí animais, vemos os avícolas nese e os equipo, seres humanos. que son cinco alumnos de sexto Agora, curso, a pois hai humanidade nenos hasta internacional con parece concienciada da fragilidade moi destes sueltos hábitats eles na e súa disposición enfrontan de as falar grandes e todo, e outros como que a lles cousta un pouquiño sobrexplotación, máis. a Pero contaminación aí ou hai a unha verdadeira desaparición das raíces de colaboración, coral, entre outros. unha inclusión, o neno que está co sonido, pois era de necesidades e terminan, bueno, encantados. Estes nenos están agora, que nos dixeron outro día na formación, no Instituto María Sarmiento, e van empezar coa radio tamén. E dicen bueno, que todos os de Celeiro que se apuntaran para traballar no equipo da radio. Si quitas quita o volumen. Bueno, volvemos á presentación, por favor. Bueno, entonces isto é un exemplo de como nos divulgamos. Seguimos? Pasamos? Bueno, aquí era por cursos, pasamos outra vez. Bueno, aquí, que obxectivos pretendemos nos... que é o que pretendemos con este programa? Pois unha serie de obxectivos que eu penso que non vou a ler, pero, bueno, é o de desenvolver unha nova maneira de educar activa, aberta á vida, crítica e solidaria, eso dice o moito. E, ademais, nos obxectivos específicos, o último, servir de ligazón entre a escola e a súa comunidade. Isto é o que facemos dende o CEIP de Celeiro. Espero que vos sirva de algo e agradecer a asesoría, a súa invitación. Para mí é un honor estar hoxe aquí, despois de vir moitos anos a estar aquí nas xornadas, e agradecerlles ás miñas compañeiras que están hoxe aquí. Bueno, pasamos entón, se vos parece, a hoy es Rafael Dieste, vai ser Carlos Lens quen nos explique a experiencia que fixeron titulada Escribindo a heroica vida de Florencio, a partir dun libro de Héctor Cajaraville. Carlos é profesor de francés, coordinador de radio na Fiestra no curso 2021-2022. Tamén imos contar coa colaboración da espontánea coordinadora de biblioteca, Bea Cuesta, que está por aí, e vai nos explicar un proxecto que realizou xunto con Arcadio González Novoa, que é profesor de filosofía e coordinador de radio na Fiestra no curso 2022-23. Grazas, boa tarde. Boa tarde a todas e a todos. Cando nos plantearon a posibilidade de falar hoxe aquí, da radio, tendo como tema xeral da charla, esta conversa, as novas linguaxes, parecía un pouco contrasentido, tendo en conta que a radio leva existindo máis de un século, non? Pero eu creo que sí foi mudando nos últimos anos o modo de consumo da radio, cando pensaba moita xente que estaba abandonado ese modelo caduco de escoita colectiva, escoita en directo, non? De prender a radio no momento que coincidise, podías coller un programa a medias. Mudou moito o modo de consumo a través dos podcast, mudou moito daquela o modo de producción. E eu creo que, grazas a esta nova forma de crear contidos, é moi fácil adaptalos con os centros educativos. Antes de falar do proxecto do que falaba Hilda, quero que saiban que eu padezo unha síndrome, a síndrome do impostor, non sei se a coñecen, é a sensación de estar sempre ocupando un lugar e estar convencido de que non mereces estar aquí, non? Saben cando teñen ese pesadelo que de repente chaman por teléfono e dicen non acabaches a carreira, quedanche 3 créditos para acabar, ou non aprobaches as oposicións, tens que volver a empezar outra vez. Iso non é máis que un síntoma da síndrome do impostor, vale? Eu teño a síndrome do impostor, pero con todas as da lei. Hoxe debería estar aquí, se como imagino nos invitaron por ter gañado o premio de podcast do ano pasado polo A heroica vida de Florencio. A única persoa que debería estar aquí sentada é Arcadio González Nova, que mencionou Hilda. Arcadio González Nova non hai unha historia tráxica detrás, non hai unha fobia ao escenario, ni moito menos. Arcadio está disfrutando dunha estancia piale en Canadá
e daquela díxome que si podía vir eu como coordinador da radio escolar o curso pasado. O único mérito que eu teño para estar hoxe aquí é que coa miña compañeira e jefa Beatriz Cuesta, coordinadora da biblioteca do IES Rafael Dieste, nos xogamos a un xogo moi frecuentemente que se chama Patata Caliente. Entón, cando sai a convocatoria de algo, Bea me informa, eu digo, non me dá la vida, vamos propoñer outra cousa. Entón, propuxemos a Arcadio, que é unha persoa moi motivada, ele é profesor de filosofía, é de Ourense, é músico, toca no grupo Os Amigos dos Músicos, é unha persoa moi motivada, e dixo, sí, eu algo farei, non vos preocupedes, algo farei. Eu despreocupeime ata que o venres 13 de maio, ese venres xusto na ponte das letras, que todos marchamos en desbandada, correndo, e mandoume unha mensaxe, oye tío, ganamos. E resulta que gañamos ese venres 13, enterámonos de que gañáramos o premio. Agora, para esta intervención, é conveniente reflexionar un poquinho da función da radio dentro da biblioteca escolar. Eu viña dunha experiencia dunha radio diferente noutro instituto, no Instituto da Laracha, onde, digamos que se concebiu a radio, digamos, con un modelo antigo, un modelo de radio para ser escoitada en directo por todos os membros da comunidade educativa ao mesmo tempo. Invertíronse moitos cartos nun equipo de megafonía, altofalantes, distribuídos por todo o recinto. Na miña opinión, non acababa de arrancar, non acababa de funcionar, porque había demasiados imponderables que actuaban. Se tiñamos que emitir nun recreo, podía suceder unha ausencia, un atraso, que faltase unha persoa, que as dificultades técnicas impedisen a emisión, os nervios que afectaban tanto ao profesorado como ao alumnado. E daquela, eu creo que daquela experiencia saí un pouco decepcionado, e cando chegamos ao IES Rafael Dieste, Beatriz, que propuxo crear a radio escolar, a que chamamos Radio Fiestra, en homenaxe ao autor Rafael Dieste, coa Fiestra Valdeira, xa empezamos a traballar no concepto de podcast. O concepto de podcast permíteche que o usuario poida disfrutar da peza, do programa, en calquera momento na súa casa, cos medios cos que dispoña. Digamos que a nivel de consumidor, que hoxe en día a sociedade pensa sobre todo no consumidor, era moito máis útil, posiblemente. Pero, nos primeiros momentos, traballábamos con este concepto de falso directo, non tan arriscado. As persoas que nos deron a formación ao inicio dicían que lle aporta moita frescura, e é certo, moita espontaneidade, como ferramenta didáctica, o falso directo, é dicir, é como se fósemos a emitir en directo, pero non vai ser en directo. Aporta frescura, espontaneidade, como dicía, e obliga a un traballo previo de preparación por parte do profesorado e por parte do alumnado moi enriquecedor, eu creo. O feito de preparar creo que é máis útil pedagóxicamente que o feito da grabación en sí. Eu creo que aí estamos de acordo todas. Pero bueno, ten os seus imponderables tamén. Eu quería simplemente mostrarvos o audio da primeira grabación que fixemos. Foi unha entrevista a Pilar Pallarés. Naquel momento acababa de ser nomeada Premio Nacional ou Premio Estatal de Poesía polo seu último poemario. Moi deprisa e correndo, fixemos unha presentación cunha cuña de benvida que ides escoitar agora. Buenos días. Hello, people. Bonjour. Benvidos a Radio Fiestra. Bienvenidos a Radio Fiestra. Welcome to Radio Fiestra. Bienvenido a Radio Fiestra. Bos días, benvidas e benvidos ao primeiro programa da Radio Fiestra, a radio do Instituto Rafael Dieste da Coruña. Bos días. Buenos días. Gracias, podemos pechar, gracias. Hello, people. Gustábame poñer esta presentación que fixen eu rapidamente cun alumnado que lle daba clase. O noso centro é un centro moi diverso, de todos os estamentos que vos poidades imaginar, de procedencias, de capacidades, de intereses. É moi diverso, e collín a 4 ou 5 rapaces que lle daba clase e dicen, teños que gravar unha cuña rápido de presentación, e ten todas as carencias maravillosas. O sea, a primeira emisión do programa de Radio Fiestra foi un carraspeo. E estaba o alumno que o fixo
como a 16 metros de distancia del micrófono e se os coita un "Bos días". Era un rapaz peruano de orixe xaponesa, Akira, que tiña pavor escénico a gravar e aí notase as diferencias dos volumes, os medos, as señales de "vamos, que te toca". Eso é maravilloso, pero como resultado final posiblemente sexa un pouco decepcionante tamén. Aos poucos fomos incorporando daquela, digamos, a edición digital, a montaxe, non? Crear un produto estabilizado. Agora intentamos equilibrar as dúas cousas, o falso directo con a preparación e edición posterior dos programas. Creo que aporta unha unidade, unha rapidez, consigues cortar sons que xurden de repente e non eran benvidos, pero sin mantendo igualmente a espontaneidade. Ben, como vos dicía, Arcadio recolleu a patata caliente naquel momento e optou por traballar co alumnado o que impartía a materia de atención educativa en segundo, terceiro e cuarto da ESO. Coa dificultade que conleva organizar a xente que non comparte nin tempos nin espazos, en aulas diferentes e en tempos diferentes. Como solucionou Arcadio? Coa biblioteca, precisamente. Ocupar o espazo da biblioteca, que ata ese momento era un pouco Santa Sanctorum, onde había que estar en silencio, con todo moi ordenado, etc., coa axuda de Bea, da nosa coordinadora, a destruir os espazos, mover, que sexa un sitio vivo, activo, e daquela foi o lugar onde quedaba todo o que foron creando. En primeiro lugar, cando empezaron a traballar neste podcast, que é do que temos que falar hoxe, estaba a guerra de Ucrania en pleno apoxeo e empezaban a moverse, empezaban a chegar as primeiras persoas refuxiadas, as que acollimos con moita empatía, con moita solidaridade, con moito cariño. Igual deberíamos plantearnos se recibimos igual a outro tipo de persoas migrantes e outro tipo de persoas refuxiadas, pero bueno, non é o caso agora de falar disto. E entón, a sensación de moito do alumnado que chegaban, nos chegaron, igual que vos chegaron moitos, imagino a vos, era unha sensación case de derrota. Viñan frustrados por ter deixado a familia ali. Moitos deles veñen con sensación case de cobardía, non? Nalgúns casos, de ter deixado algúns membros da súa familia baténdose pola liberdade do seu país. E daquela, Arcadio artellou unha pregunta: que é un heroe hoxe en día? E daquela enseguida xurdiron as primeiras respostas que aparecen no podcast e que me parecen maravillosas. Dixeron cousas como: eu oín falar de moitos heroes, pero nunca os coñecín. Un heroe pode ser un bombeiro, pero tamén os que escapan do lume son heroes. Heroe é o que ten unha guerra interna consigo mesmo e, a pesar de todo, vai por aí regalando sorrisos. Falaban moito de heroes de guerra, pero en realidade a Arcadio veulle á mente a figura de Florencio Delgado, a quen estaba dedicado do Día das Letras o ano pasado, que precisamente foron un de tantos exiliados republicanos, non? Tras o estalido, tras o alzamento nacional, e de como moitos destes refuxiados, exiliados, vivían tamén o feito de non ter quedado para loitar como un fracaso, non? E neste podcast, o propio alumnado, lle deu unha volta ao concepto da heroicidade e que o heroe tamén é o que marcha, non? Porque sobrevive. Como estas xornadas están dedicadas á escrita, eu creo que é importante tamén destacar que no grupo traballaron coa biografía que mencionaba Silda, coa biografía de Héctor Cajaraville sobre Florencio Delgado Gurriarán, polos vieiros da saudade, pero tamén os propios poemas de Florencio Delgado, e tamén a novela Soldados de Salamina, de Javier Cercas, con esa figura do soldado republicano que decide, non se sabe moi ben por quen, non fusilar ao falanxista Sánchez Mazas, dando lugar a toda a trama da novela. Entón, como eixo vertebrador do exilio de Florencio e a convicción de que un heroe tamén é quen fuxe, foron ideando un produto final, vale? Coas aportacións de todas elas e de todos eles, como decía antes a compañeira, buscaron música de Liszt, de Tchaikovsky, leron moitos libros, seleccionaron fragmentos. A poesía de Florencio Delgado, que tivestedes ocasión de lela, non é doada para o alumnado destas edades.
Entón, seleccionaron trozos da biografía tamén de Florencio e como conseguiron levar ese produto. Mencionaba antes tamén a compañeira, na radio é absolutamente fundamental a figura da escaleta, verdad? A escaleta din nos textos literarios, dos textos literarios que son vós, hai unha estrutura ben firme, pero non se ve. E o, digamos, o mérito das obras literarias, das boas obras literarias é que ter unha estrutura debaixo que non se ve. Eu creo que Arcadio intentou, e eu creo que logrou, e creo que o motivo principal de que lles desen o premio de podcast foi precisamente ese, traballar cunha escaleta física, unha escaleta manipulable, modificable, poder tirala no chan, sentar en riba, modificala. Esa escaleta, que estivo pendurada moito tempo na cortiza ao lado da biblioteca, que o profesorado miraba un pouco dubidoso de que sería aquelo, foi o obxecto de traballo de moito tempo, de moitos destes alumnos, e se eu teño a síndrome do impostor, a miña compañeira Bea Cuesta, que vai subir agora, ten a síndrome de Dióxenes, conserva absolutamente todo. Arcadio, cando acabou o premio, cando conseguiu o premio, dixo, vamos, tiramos con ela que xa está feito o traballo. E Beatriz dixo, no, ímolo conservar. Ides ver a escaleta, mentres poñemos un audio, por favor, uns trociños do... Levan a Cristo por fora, levan o demo por dentro, pregan o Santo Rosario e andan a matar labregos. Un heroe pode ser un bombeiro, pero tamén os que escapan do lume son heroes. A Totonilco Febreiro, Miña terra, terra vermella, laranxas, a beira do sil deitada, as ágaves nas encostas, para ollar a túa beleza. Están en terza parada. Do mesmo xeito que a Venus, van nun rosel poeireito. Do espello, nel se contempla. Por mor de salvala e alma. Como vedes, funcionan con velcros, modificaronas sempre os nos agarramos a minutos e pequenas segundos. cousas para seguir vivos. Tamén se pode mover, estiveron... É un lugar de traballo con... Esta escaleta é super valiosa. O que algúns lles Arcadio, profe, hai o tedes, para un Arcadio. pode ser a única fonte de Quixen que aparecese Arcadio, xa que está en Canadá, polo menos que se Ao vixe fin e unha ao imaxe cabo, de... non precisamos cousas, só a nosa imaginación. Paramos xa o audio, gracias. Para Entón, como vedes, a escaleta quedará para sempre nos nosos almacéns. Eu creo que é un obxecto maravilloso co que traballar. Non é un documento de texto que se traballa no ordenador, van facendo turnos, levas unha copia para casa, etc., sino que é un obxecto tangible que se pode manipular. Isto, pedagóxicamente, creo que é fundamental e que se vexa e darlle visibilidade á escaleta, porque estou seguro de que a escaleta é o que nos deu o premio, sen dúbida. Vale. Xa para rematar, que xupuxo para a nosa radio, para o noso instituto e para o alumnado o feito de ter conseguido o premio? Pois, basicamente, a recuperación dun espazo que non tiñamos previamente. Nos deron tamén, ao principio, tiñamos un cuartucho, non era o cuarto das vasoiras, das señoras da limpeza, pero prácticamente. E daquela concederonnos un espazo nun lugar principal, na planta baixa, o carón da porta de entrada, e, sobre todo, vaise achegando á nave nodriza que é a biblioteca do Instituto, están parede con parede. Na presentación que puxemos antes a benvida, víase a foto final do novo espazo, máis co prestixio e cos cartos que conseguimos, compramos mobiliario, ahora o alumnado pode entrar todo no mesmo momento cando se grava o programa, non só os que están microfonando, locutando, senón todos os demais, hai coxíns, hai bancos, e o seguinte obxectivo que temos, intentar convencer o profesorado de que é unha ferramenta didáctica e en sí mesmo un instrumento de avaliación. Como moito conseguimos que sexa unha anécdota, bueno, pois venga, te pongo un punto máis se lo grabas en la radio, pero creemos que a creación do programa e a grabación do programa e a difusión do programa é en sí mesmo un instrumento de avaliación superútil. Convencer ao profesorado de todo isto, seguir creando unha canteira de xente que produza o programa, que locute, que o edite e que o difunda despois por redes sociais e por outros medios que mencionou a compañeira. Nós creemos na radio, evidentemente seguimos traballando niso. O seguinte paso vai ser derrubar a parede
e como hai noutros centros, poñer un cristal e que a biblioteca e a radio. Ahora hai centros novos, penso no cole onde estudian os meus fillos, no CEIP San Marcos de Abegondo, onde a remodelación da biblioteca xa contén o cristal coa pecera para poder traballar ali técnicamente, iso é fundamental. Eu creo que en algún momento conseguiremos derrubar esa parede e que a biblioteca e a radio sexan xa só un único espazo. De acordo? Pois nada, eu remato agradecendo a vosa atención. Vou citar a Dante, vou me poñer pedante, pero non Dante o da Divina Comedia, sino o protagonista dunha película que eu vía moito na miña adolescencia, que se chamaba Clerks, un dependente dunha tenda, ao que lle pasan moitas desgracias ao longo dun día, e el repite incansablemente: a mí ni siquiera me tocaba venir hoy. Pois a mí non me tocaba vir hoxe, pero estuve encantado de estar con vos hoxe. Moitas gracias. Por último, co CEIP plurilingüe Condesa de Fenosa do Barco de Valdeorras, e vai nos falar Xoaquín Carlos Freixeiro, que é responsable da biblioteca do cole desde hai 25 anos e xa foi relator en máis actividades formativas da asesoría de bibliotecas, co cal leva máis tempo que a min, por iso lle tocou o sofá. Sí. O seu centro está en plan B desde 2008, participando en máis programas da nosa asesoría. Foron segundo premio do concurso de boas prácticas para a dinamización e innovación de bibliotecas escolares do Ministerio de Educación en 2011. Vai nos falar da experiencia do centro no programa de Biblioteca Creativa. Vale, pois moitas gracias. Bueno, eu estou moi contento e todo o equipo da biblioteca do centro de estar aquí. A mellor non o transmito moito porque como me tocou o sillón estou aquí co diafragma un pouco tensionado, pero bueno, a idea é esa, de que estamos verdadeiramente contentos de vir aquí e falarvos da nosa experiencia. Dámoslle a... Bueno, esa é a nosa biblioteca, non? Bueno, para situarnos, nos estamos donde Aldea Gala, non? E de alguma maneira, como nos sucede a Asterix e Obelix, non? Pois estamos como rodeados de montañas que nos apartan de todos. Resulta que para ir ao centro comercial máis cercano galego, pois tardamos 1 hora e cuarto, non, ata que chegamos a Ourense. Sin embargo, estamos un poquinho máis cerca de Ponferrada, bueno, cara ao norte, Ancares, Courel, Loencia, cara ao sur, Manzaneda, Trevinca. Temos que agradecer enormemente cando alguén se digna visitarnos por ali, darnos unhas cantas orientacións de por onde podemos facer as cousas, pero temos, digamos, unha envexa sana, pero envexa, non? Das posibilidades que ten todos os centros de Ourense e Pontevedra ben comunicados, con carreteras, con Arcén e todo eso, e que podedes reunirvos, compartir experiencias e demais. Nos estamos, digamos que así un pouco, nese sentido, aillados. E tamén para situarnos un pouco no tempo, pois teño que decir que este é o ano en que nos plantexamos, digamos, recuperar moitas das actividades da Biblioteca Creativa que tiñamos un pouco en marcha, porque estes 2 últimos anos se intentaron manter moitas das actividades, pero foron un pouco testimuñais, non? Porque non había tampouco a posibilidade de compartir materiais, de compartir experiencias e tal. Se mantuveron as actividades modificadas con unha participación máis ben baixa e, bueno, a partir de agora esperamos recuperalas un pouco. E agora empezamos. Bueno, a nosa historia empeza aí. Aí me vedes cun soldador, non? Pois máis ou menos nunhas xornadas que fixemos aquí en Santiago, non? En que todos viñamos preparados coa libreta e o boli para coller unhas cantas notas e de repente nos poñen un soldador e un pouco de estaño e
a soldar a placa do escornabot e a poñernos a montalos e bueno, pois, dende logo foi un cambio de paradigma, non? Bueno, que é o que nos están propoñendo que fagamos na biblioteca, non? Pois cambiar un pouco esa idea de cala aí, tal, para decir, non, vamos a xuntarnos, vamos a traballar, vamos a compartir ideas e bueno, cos escornabots, digamos que comenzou toda esa historia, non? Si pode explicar na imaxe, cando... Sí, dalle aí. Ao tempo que nos collimos e empezamos a aprender eso, pues tamén tuvemos que ir ensinando aos alumnos como se podía xogar cos escornabots, xogar e aprender. Como se xoga co escornabot. Necesitamos un grupo de nenos. Ahora vamos a facer 2 grupos. Feito, e agora necesitamos 2 circuitos. E tamén 2 escornabots. Creo que non necesitamos nada máis. Así, un dado. Pois xa o temos todo a xogar. O primeiro equipo tira o seu dado. 2. 3. Movemos o escornabot no que marca o dado. Podemos pasar xa desto. Siga así explicando as bases do xogo, que neste caso consistía logo en que lle fan unhas preguntas, si acertan a pregunta poden seguir. E bueno, de alguna maneira, quita, si volves a presentación, por favor. Pois, isto foi, digamos, o que comenzamos, non? De explicar un pouco como podemos dar un uso educativo aos escornabots. Un pouco máis adiante, o que decidimos... Non, perdón, aí. Foi que tiñamos que empezar a implicar ao alumnado na realización das planillas dos escornabots. A mí me parece moi interesante isto porque, en principio, eles tuveron que ir imaginando distintas opcións de xogo, non? Pois, por exemplo, temos este que está hacia a parte do final con satélites, estrelas, planetas e demais. Pois ese é un xogo fácil, se collen esas cartas, se barallan, un colle unha imaxen e vai na planilla a donde pon. Se agarras o sol, pois tens que mover e diseñar o movimento do escornabot para que chegue ao sol. Pero o primeiro que vemos por esta parte de aquí é dende que a comida entra no noso organismo pola boca hasta que acaba saindo, bueno, pues de unha forma un pouco escatolóxica, non? E entón teríamos que ir seguindo o traxecto que vai facendo o alimento a través do noso corpo. Isto que se vaya ocurrindo aos rapaces e que eles busquen as imágenes é moi interesante, pero aparte nos sirve para que eles, por exemplo, traballen con un programa como nos traballamos con GIMP, o programa de GNU para a manipulación de imaxes, non? Porque, por exemplo, todas esas imaxes son PNGs con transparencia para que, digamos, entón, bueno, pues aprenden a recortar as imaxes e a irlas pegando dunha maneira un pouco máis estética, non? Que me parece moi importante este esforzo que van. Logo hai tamén algún xogo como este fundamental dos pitufos, non? Que tamén
pero bueno, que tamén ten a súa parte de creación, non? Porque digamos que si no primeiro dos elementos do sistema solar pois eran unhas imaxes, aquí van acompañadas dun xogo de cartas que son as adiviñas, van dicindo características de cada un dos pitufos, non? E entón teñen que decidir que pitufo polas súas características de inteligencia, de donde sentes e demais, e a donde teñen que ir. No seguinte, pois, aquí temos, por exemplo, un conto clásico do Carrapuchiña. Bueno, pois, do que se trata é de ir seguindo a línea narrativa do conto de Carrapuchiña e verbalizala, non? O sea, aquí as rapazas pois, que están aí sobre esa mesa de luz, pois están programando o escornabot para que chegue ao punto que lles convén, pero unha vez que chegan, para poder seguir xogando, teñen que ir contando a historia. Bueno, isto en canto á realización das planillas, a súa planificación por parte dos propios rapaces e o tratamento de imaxes para ir colocando. Bueno, as calibeiras que se confunden a programación e caen nunha calibeira, se van para atrás, non? Os escornabots tamén nos levaban a que o noso obradoiro de reparacións, o taller de rodas rotas, de interruptores que se abren ou pechan con demasiado ímpetu e se acaban rompendo, pois había que imprimilos, non? E empezamos a meternos un pouco na impresión 3D a través dos escornabots tamén. Pero, bueno, logo, verdadeiramente, a impresión 3D é algo que dá un abano moi amplio de posibilidades. Unha das cousas que facemos, como rapaces en quinto e sexto, normalmente, pois teñen os ordenadores a valar e teñen unha memoria, pois facemos unha especie de chaveiro para a memoria valar, e entón o diseñan eles, pois utilizando o servicio de Tinkercad, no? Tinkercad, como vedes de abaixo, a imaxen de abaixo, dun chaveiro para unha tal Isabela, non? Na parte da dereita, na columna, vedes que é unha serie de figuras geométricas básicas. A mí me parece moi interesante que os rapaces, precisamente, sexan quen de diseñar un obxecto pois a base de empregar esas figuras básicas, pegándoas, estirándoas, modificando a súa altura, modificando as partes que son ocos das partes que teñen que ser sólidas, non? Aínda que, evidentemente, non somos perfectos. Se vos pisades por aí o chaveiro de Rocío, diseñou as letras de tal maneira que o interior das dúas os se lle vai a caer en canto se quite da placa da impresora 3D, pero, bueno, destes pequenos erros tamén se aprende, non? Bueno, tamén, a parte destos diseños propios que fan a partir de cero, pois ás veces se poden coller en determinados momentos, pois facer unhas, non sei, uns marcadores para os marcapáxinas, para os libros pois terroríficos polo Samaín, pois a mellor se pode coller en un repositorio como Thingiverse, que se poden logo importar a este mismo servicio de Tinkercad e modificalo ao gusto do consumidor. A partir de aí, destas cousas, pois comenzamos a entrar no universo Maker. A min o universo Maker, por edade, é que nós éramos
un universo maker total, ¿no? O sea, si queríamos ter un xoguete, pues nos los teníamos que fabricar. Ahora ti ves a esos nenos, un comentario así entre nós, que non o pasan ben, que os meten nun cochecito, que é un cochecito pequeno, e están aí e ves a cara de pouco disfrute. A nós que tiñamos que andar a buscar nun carpinteiro, nun chatarreiro, os rodamentos e tal, e facíamos un carro de bolas e nos ensafrábamos por unha costa abaixo, pois, sin embargo, tiñamos unha sonrisa de satisfacción. E temos que volverlle a ensinar tamén aos rapaces a que teñan esa sonrisa de satisfacción, pois, fabricando obxectos, facéndoos por si mesmos, dende cousas moi simples, como pode ser un obxecto de papiroflexia, a unha pequena catapulta como esa que dende o barquiño de papel que o voceiro da nosa biblioteca se lle ofrecía ou se lle animaba a facer aos nenos da biblioteca, non? Bueno, aos nenos do colexio. Logo, houbo quen pusemos os materiais, por exemplo, nesto da catapulta na biblioteca, o estuveron facendo, e nalgúnas clases, pois, logo tuveron, por exemplo, a genial idea de lanzarse mensaxes poéticas, pum, coa catapulta de uns a outros, non? Pois mira, é unha maneira tamén de meter as dúas cousas. E tamén é algo que nos pode ensinar a facer, a ver como funciona o mundo. Por exemplo, un vídeo corto, 8 segundos, a gran carreira de Overcraft, aí abaixo, por favor. Bueno, un globo, un boli e un CD. Bueno, pois comprendemos como funciona un Overcraft, non? O quitamos, Ui, 3 minutos. Ben, este ano que temos un proxecto sobre a enerxía, pois, por exemplo, o tema vai sobre eso. Vamos a darlle caña, porque... Ben, tamén temos, e con moito éxito dentro da biblioteca, do espacio, pois, un espacio para a construción, pois, con legos, ese panel Lego que vinlle a María da escola de Barrio Novo, non? Sí. E, bueno, pois, aí vemos como os nenos se agrupan, fan traballos en conxunto. Vamos a darlle, porque senón nos pasamos de tempo. Tamén me parece moi interesante os xogos así, con os mecanos magnéticos e os xogos, este xogo a mí me encanta, este de electrocefa, porque ao principio ti ves que, bueno, poden facer uns circuitos eléctricos sin necesidade de andar pelando cables ni nada desto, de unha maneira bastante simple, e ao principio ves que fan un diseño, pasan polas pilas, continúan para aquí, e logo, por que non se encende? Porque nin siquiera chegan a pechar os circuitos. Entón, de alguma maneira, ao principio aprenden vendo os modelos que lle propón a propia Caixa, pero logo poden ir eles modificándoos, e me parece que é moi educativo, e sempre hai, en canto un empeza a facelo, se forma un corrillo, e agora que pasa se facemos isto, e se conectamos de aquí a aquí, bueno, me parece interesante. Tamén moi interesante os Lego Ubidú, non? Nos propón unha serie de robots e teñen unha secuencia de pasos moi interesantes para que vayan facendo pouco a pouco os robots. Aí, por exemplo, estaban facendo un remedo do Curiosity, o primeiro rover marciano, non?
E o que me parece máis interesante de todo isto é que cando acaban de facelo e o poñen aquí o monequiño, pois que fai o moneco? Nada. Non fai nada. Teñen que programalo. A partir dese momento, utilizando un sistema de bloques parecido ao de Scratch Junior, non? Pois poden conseguir que o robot avance, que faga ruiditos, que dé media volta, bueno, e entón me parece fenomenal. Xa seguimos unhas pautas, construímos un obxecto e agora vamos a empezar a programalo nós, non? Deixamos de ser un pouco o neno que vai conducindo no coche con cara seria a ser rapaces que pensan e que colaboran e que deciden entre todos o que queren facer o moneco. Ui, xa me pasei. Tamén pasamos coa CodeWeek, con Scratch, con Blockly Games, a facer cousas destas de programación. E tamén temos un reto de programación en que lle propoñemos a través de Scratch pois que fagan determinadas cousas. Por exemplo, como vos decía que este ano estamos co tema da enerxía, pois unha das cousas é facer este proxecto en que, pasando o rato polas distintas polo interruptor, que o interruptor se abra e se encenda a bombilla. E logo, eu quería comentar que temos en Tribes e Valdeorras, coordinados por Carmen, un obradoiro de que dende hai anos vimos un seminario de mestres, todos da biblioteca, que nos vimos encargando de estos traballos de ilustración, encuadernación, maquetación e demais. O ano pasado estábamos traballando precisamente nunhas ilustracións do libro dos moradores de Darío Soncabana, que queríamos que como homenaxe a Darío, pois telo publicado, pero bueno, a nosa profe, Isidora, que recupérate, se caeu e se rompeu o brazo e non nos pudo acabar de facer a cousa. Pero, aparte, tamén estábamos traballando sobre Florencio, que, como todos sabedes, tamén era de Valdeorras. Como esa ilustración do seu poema O Castiñeiro. E aí, pois, vemos o que lle propusemos o traballo, tamén ese traballo que nos fomos facendo, pois lle propusemos aos rapaces e aí están os resultados, por exemplo, de como eles viron ese poema de Florencio. E logo, simplemente decir que xa que levábamos bastantes anos reivindicando un Día das Letras para Florencio, porque nos parecía un personaxe importante na cultura do exilio e un referente pola súa integridade, non? Pois realizamos coa axuda de Chere, un muralista, este mural que ten unha parte do seu do retrato de Florencio, unha parte esquemática da paisaxe de Valdeorras e uns primeiros versos elegidos por cada clase que estaría no terceiro panel, non? Bonito non é, pero participou toda a comunidade. Se traballou nas clases no sentido de que cada clase leron varios poemas para ver cal era o que máis lle gustaba, elexiron eses versos, escribíronos ali e todo o personal, dende a cociña aos de 3 anos a todos, participaron, as nais e os pais tamén viñeron a botar unha man. E foi interesante, ademais nos encantou de facer mosaicos, non? Que en principio íbamos a poñer solamente Florencio en mosaico e logo ao final na parte da paisaxe de Valdeorras aparecen pontes que non hai no Sil, porque encantoulle o tema do mosaico, empezaron a poñer mosaicos que pararían un tren.
E xa para rematar, os falaría da biblioteca, pero non hai tempo. Así que moitas grazas da radio. Bon, pois, se vos parece, como comezamos un pouquiño tarde e temos agora a conferencia de peche nesta mesma sala, pechamos a mesa, simplemente vos quero agradecer moito que viñerades a explicarnos os vosos proxectos e por respectar tantos tempos e habemos de cadrar en máis ocasións. Moitas grazas. Gracias.